¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión Ferrol. Hoy les vamos a hablar de la propia ciudad de Ferrol y concretamente de un barrio pues, que en los últimos tiempos está siendo objeto de una profunda transformación, ¿no? En sus diferentes calles. Nos referimos al barrio de Canido. En muchas ocasiones hemos ido contando las obras que, en parte gracias al Plan Europeo Urban, se iban desarrollando en calles, muy céntricas dentro de ese barrio. Hoy queremos también un poco poner la vista, además de en esas obras ya terminadas, en otras que se están llevando a cabo, también con cargo a fondos del programa Urban. Nos referimos a las obras de la calle Alegre, que están siendo ejecutadas tramo a tramo y que, bueno, como siempre que hablamos de obras, pues hay que tener en cuenta un poco a la gente que está viviendo o incluso trabajando en las inmediaciones de esos trabajos. Recientemente ya veíamos cómo la Asociación de Vecinos de Canido alertaba al gobierno de un poco la descoordinación, según esta entidad, que estaba teniendo lugar en esos trabajos y realmente los incordios, ¿no? Y las desventajas que estaba trayendo para los comerciantes. Hoy vamos a indagar un poquito más en este asunto, precisamente con la presidenta de esa asociación de vecinos, con Elia Rico, que ya nos acompaña. Hola Elia, buenas tardes, ¿qué tal? Hola, buenas tardes. Bueno, el otro día, como digo, llevabais un poco esas reclamaciones ya de forma formal con varias firmas al ayuntamiento, concretamente por vuestra preocupación en torno a las obras de la calle Alegre, ¿no? Que se están llevando a cabo ahora, ¿no? Sí, en este caso sí. Lo que pasa es que esas firmas empezaron a recollerse después do verán, cando nosotros fixemos, mandamos algún, chamamos telefónicamente ao Concello para que subsanaran aspectos que creíamos que estaban perjudicando gravemente a algúns comercios, como a colocación das casetas en frente de dos comercios, das casetas de obra en frente de a pescadería de un quiosco. Nin caso, nos fixeron, chamamos tanto a concellera de barrio como ao concellal de urbanismo, eu falei con ele, co concellal varias veces, por teléfono, incluso en persona, pero pasaron totalmente o de asunto, tamén falamos coa empresa, pero lógicamente a empresa dixonos que tiñan permiso desde decembro para colocar eso ali. Entonces, cando vimos ante a impotencia que sentíamos todos, pois os veciños a mí manifestáronme que eles que estaban moi moi perjudicados, que había que facer algo, e entonces ideamos o facer unha recollida de firmas coordinadamente cos comerciantes de Canido, tanto da plaza de Canido hasta toda a calle Alegre. E empezamos a recollida de firmas nos establecementos que quixeron e simplemente foi pois porque nós estamos aí para servicio dos veciños e das veciñas. E estamos tamén, temos a obriga de contestar ou de facernos eco daquelas reclamacións que fan e que ademais consideramos que son xustas. Entón, a raíz de empezar a recoller as firmas, a empresa cambiou as casetas de enfrente dos comercios e puxoas na beira rúa da calle Mayola, que vai a Navegantes, que agora molesta moito menos, pero eso puxose facer desde un principio. Digamos que a presión vecinal aí dio frutos, non? Claro, igual que os aparcadoiros. Aparcadoiros, xemos que facían, a nosotros comentaron, nos mandaronos un funcionario á Asociación de Veciños con os planos de obra, dicindonos que se iban facer en dos tramos. O primeiro tramo dende a Plaza de Canido, perdón, hasta a Rúa Coruña, que duraría 3 meses, e o segundo tramo desde a Rúa Coruña hasta o Cruceiro de Canido. Eso non foi así, levantaron todo xunto, vallaron a toda a Rúa Alegre, non habilitaron aparcamentos alternativos, co cual a xente que quedaron os aparcamentos pechados das súas casas tuveron que sacar os coches fora. O problema, claro, o problema de aparcamento en Canido agravouse moito máis. Claro. Na Rúa Pérez Parallé hai cantidad de espacios que están a maleza. Nosotros non sabemos de quen son, pero o Concello sí que sabe de quen son. E ademais son espazos grandes. Hasta que nosotros
Empezamos a recolleda de firmas, nos habilitaron aparcadoiros alternativos. Daquela, o mismo día, pola tarde, habilitáronse dous. Un na plaza cimentada que está en frente do centro cívico e outro en Muiño do Vento, que é moi pequeno, está é do Concello. Pois, bueno, nos pensamos que a obrigación dos representantes do Concello é tamén negociar cos espacios que hai en Canido, que non é... Non é unha zona sin espacios, hai moitos espacios libres, incluso ao lado da... Hai un pouco de acondicionarlos tamén, claro, para poder acondicionarlos ou de chegar a un acordo cos donos dos espacios para que lles deixen poñer ali pois un aparcadoiro ou levar ali os restos que sacan das obras. Porque os restos das obras puxeronos primeiro nos xardins da Fenia e agora nas beiras rúas ou dentro, ou agora mesmo quitaronos un pouco dos xardins da Fenia, puxeronos nas beiras rúas igual que os materiales de suministro de obra. Entón, os espacios de Pérez Parellá están moi preto, nosotros pensamos que un camión dá igual andar medio metro, que tres metros ou cinco, e que, bueno, que eso que non se fixo ben, que a programación das obras da Rúa Alegre, que non se implicaron os responsables municipais. Nosotros non fixemos máis que facernos eco das preocupacións e da desesperación dos veciños e veciñas de Canido, sobre todo os que dañen negocio, que vían que en Canido a xente non ven porque non pode aparcar, claro, porque non pode pasar, que ten moitas dificultades, non se fixeron os accesos, creo que se debían de facer aos comercios. Hai comercios que, por exemplo, a imprenta, que se mollou un palé de papel, foi porque era chovendo e deixaronlle fora, estaba chovendo, deixaronlle fora e non o pude utilizar. Por non poder acceder, claro, ao negocio. Claro, por non poder acceder ao negocio. E, bueno, que eu penso que había que estar máis en contacto ca xente para habilitar espacios ou para habilitar incluso tempos nos que, sabendo que lles vai chegar unha descarga, pois en ese tempo... pois deixar un espacio para que poidan descargar, sobre todo, ese material que se derrama. Entón, a nosotros parecenos que hai unha falta de información tremenda, os veciños, os comerciantes e os veciños andan continuamente preguntándoles aos sobreiros e aos responsables das obras como vai quedar a rúa, porque, sí, seguramente que cumplir unha normativa de que despois da elaboración do proxecto se puxo no Concello a exposición pública para que quen fose ali fose decir o que tiña que decir. Sí, las elevaciones bueno, oportunas, sí. Claro, pero que a xente non se entera así. E ademais, eu de outra persona da Asociación de Veciños fomos ver o proxecto xa cando a pouco de empezar as obras, ali nos puxeron dous libros enormes, un do proxecto e outro da memoria, pero ten que ser un técnico o que te explique como se van facer esas actuacións. E eu xento que penso que para a xente que non ten unha formación específica en obras e en arquitectura, que serán máis de uno seguramente, que somos a maioría, porque cada un ou estudiou ou non estudiou, pero non todo o mundo estudiou o mismo, igual da miña profesión entendo máis que outro que non ten a miña profesión, ou menos, pero bueno, polo menos teño a obriga de entender máis, pero terei que poñer os meus coñecementos ao nivel de que a quen quero que os entendan. Lógicamente, sí, sí. Entón, aos veciños de Canido non se lles deu información alguna de como vai quedar o final dese proxecto. Algúns, cando pasou por ali, dicenme que diante do seu local van tres árbores, outros que os árboles sendo en gran parte... Claro, porque tamén se trata de ir preparándose para o futuro, para como vai quedar a calle, e adaptar o negocio un pouco a eso. Claro, dicen, pero como vamos a ter dous árboles en frente do negocio? Dicen, pero que estádesme dicindo cousas que eu que non controlo. O sea que o normal é que nosotros, a raíz de mandar esas firmas, ou xa de recoller esas firmas, o concelleiro de urbanismo sentiuse
bueno, ofendido, que manipulamos, que politizamos, e eu penso que, claro, que a obliga dele está aí porque é un político e porque ten obligación de facer política de goberno. Se ele non fai política de goberno, van ser os veciños e as veciñas de Canido as que tomen a iniciativa, en este caso. Ese non van ser outros. Pero que, bueno, eu penso que ese señor, de verdad, que o conceito da palabra política está tan deteriorado que parece mentira que un político continue a deteriorarlo máis. Porque o sentido da palabra político é o servicio ao cidadano, o goberno da ciudad, a coordinación de espacios e é o estar ao servicio da xente coa que convives. Entonces, se é verdad que a práctica política é mala, pois se o di un político, pois a verdad é que entón temos que convencernos de que os políticos son malos. E eu non creo que os políticos sexan malos. A democracia, que dentro de si pode funcionar mal, pero o mellor das situacións posibles, necesitamos políticos, pero necesitamos políticos que teñan o sentido da política no sentido máis noble da palabra, que é o servicio aos cidadáns. E se os responsables da política non fan ese servicio, logo que non se queixen que a cidadanía tome a palabra e se creen grupos de opinión e se creen despois incluso partidos que agora mesmo non lles gusta moito, pero naceron de iniciativas políticas debido ao cabreo, ao malestar que produce a mala práctica que fan algúns políticos da política. Porque o que non entendo é como nos poden acusar a Asociación de Veciños de algo que non ten ningún tipo de sentido. Nosotros estamos aí, temos unha responsabilidade. Non vamos aí a ler o periódico, nin... Digamos que estáis vigilantes, día a día de lo que pasa en el barrio. Claro, temos que estar en contacto cos veciños e ademais temos que estar sensibles ás súas queixas. E senón, pois é mellor que nos vayamos para casa. E esa é a política que nos facemos, estar en coordinación e ser sensibles ás queixas e aos disgustos e ao malestar que agora mesmo están sufrindo os comerciantes do barrio. Sí, lo que sí uno se da cuenta es que con esta obra pues se ve que Canido es un barrio muy bien dotado en cuanto a servicios, ¿no? En cuanto a comercios y demás negocios, ¿no? Uno, claro, a veces no se da cuenta y cuando pasan estas cosas dice, caray, cuánta gente ahí depende de cómo esté pues este barrio, ¿no? Además, o sea, debíamos estar contentos porque a maior parte dos comerciantes de Canido é xente nova. Claro. Xente que hai pouco. Emprendedores, sí. Emprendedores novos. Entón, non podemos afogalos, non podemos facer que cando acaben as obras os negocios este cerrado. A mí dicíamo un comerciante, un dono dunha cafetería, bueno, un que rexenta unha cafetería na Rúa Alegre, que se duran as obras moito tempo e está tan aislado que vai ter que cerrar. Ese mozo, hai... pois haberá 3 ou 4 anos que acaba de coller ese baixo. É un baixo grande, supoño que ou paga un aluguer ou unha hipoteca e paga tamén os seus impostos. Entón, temos, eu penso que desde as institucións hai a obriga de potenciar a empresa pequena e non só de falar dela cando hai unhas eleccións ou cando facemos un programa de televisión. Entón, hai que baixar a realidade e ser conscientes, e ser honestos que a realidade que temos. E en Canido hai bastante negocio pequeno. Moito negocio pequeno. Se pone de relieve con estes asuntos. Antes hablabas de la información a los comerciantes y vecinos. El otro día nos dábamos nosotros una vuelta por allí y nos hablaban de que en cada comercio se había como pegado en el cartel en el cristal, vamos, unos avisos de cómo iba a ser la obra y que no se estaba cumpliendo, ¿no? Es decir, hay información, pero después esa información pues va cambiando, ¿no? El día a día la va cambiando. Ese cartel, esto es un funcionario del concello, a asociación de vecinos, yo pues no tenía por qué dudar de que eso no
non fose así. Claro. Entón, fixen fotocopias e leveios a todos os comerciantes. E eles, pois, estaban contentos, e a mí tamén me parecía ben o planeamento de como se iban facer as obras. O sea, vamos a facer o primeiro tramo hasta a Rúa Coruña, non pechamos máis espacios, e cando acabemos o primeiro tramo, facemos o segundo, dende a Rúa Coruña hasta a Plaza de Canido. Pero eso para nada se cumpliu. E despois, a mí pareceme que a prepotencia que usan os responsables políticos a quen chamei, pois non é de recibo a respecto de ninguna asociación de veciños, porque eu aí non estou como María Rico, estou como representante da Asociación de Veciños de Canido. Eu como persona privada podo facer o que queira e ser do que queira. Aí estou representando os veciños de Canido. E non lle quepa dúda a ninguén que mentres este aí, que o vou facer. E non me importa quen sexa, nin lle vou a preguntar a quen vota, ni me importa, ni lle vou preguntar se é rubio, se é loi, se é moreno, e se é alto ou baixo. A mí o que me toca é responsabilizarme de todas as queixas que vexo que son razonables do barrio da xente de Canido. É bono facer, pese a quen pese. Bueno, está claro que esta es una obra importante, la de la calle Alegre, pero si seguimos hablando del plan urban, Elia, hay que hablar también de cómo han quedado otras calles o cómo se está transformando el barrio, ¿no? ¿Qué valoración puedes hacer, Elia, como presidenta de la Asociación de Vecinos, de esa transformación que está llevándose a cabo con el programa urban? Hombre, a mí pareceme una boa actuación. É verdad que se retardou bastante, porque o programa urban ten que ter rematado no 2015. Sí. Entón, isto esperouse a última hora. A mí este proxecto, eu creo que me dixeron cando nos fixemos dende a Asociación de Veciños, despois de ir ver o proxecto ao Concello, fixemos desde a Asociación de Veciños unha carta dirixida, bueno, un escrito dirixido ao urbanismo, preguntando ou propoñendo algunha modificación tanto do centro cívico como na Rúa Alegre, dixéronos que era invariable o proxecto, que estaba aprobado xa co anterior goberno e que eso que era invariable. Nosotros parecenos que unha obra como centro cívico que deberá de levar un aparcadoiro subterráneo. E que de momento non lo lleva. Non. Ni lo va a llevar. Ni lo va a llevar. Dixemos que eso que era imposible xa, dixémoslo antes de empezar as obras. Pero dixeron que eso que xa estaba aprobado desde outro goberno anterior e que eso que era imposible. Tamén falamos de algúns da Plaza da Auga, de como iban, o sea, de algúnha actuación que se iba a facer na en referente a árbores na Plaza da Auga, e dixenos que os proxectos que eran inmodificables, que había tempo que estaban aprobados e que eran inmodificables. Entón, pois, non sei, a mí, o sea, non sei se todo é inmodificable, eu creo que non, porque según manifestan eles mismos, fixeron ampliacións de proxecto para meter acometidas que non estaban contempladas. Entón, claro, por esa parte sí que se pode cambiar. Entón, se fixeron modificación de ampliación de capital ou ampliación do proxecto para meter acometidas de servicios que non estaban contempladas no proxecto, tamén se poderá facer unha ampliación do proxecto para poñer un aparcadoiro subterráneo que non costaría moito, ou se costaría costaría ahora moito menos que vai costar desde que este rematado o centro cívico. No centro cívico o problema de aparcadoiro en Canido é grave, e
que o centro cívico levara un aparcadoiro subterráneo, ademais co desnivel que ten o terreno e que xa vai sobre columnas, pois nos parecía non só máis axeitado. E foi un motivo económico que os dijeron, Elia, para non llevar a cabo ese aparcamento? Sí, económico, que había tanto presupuesto que non se podía variar, claro. E que os proxectos estaban aprobados desde o goberno anterior. Entón, agora mesmo, os comerciantes de Rúa Alegre están bastante preocupados porque dicen, que lles dicen, que van moitos árbores nas aceras. Non saben se eses árbores son grandes, son de porte grande. Claro, que eso podría un pouco cambiar el día a día en cuanto a los accesos, ¿no? Al propio negocio, a lo mejor al aparcamiento. No, e a visión. O sea, la visión tú, también, efectivamente. Si verdad, si diante do teu negocio se poñen unha árbore grande, pues, a verdad, que matan xo escaparate. Claro. Sí, o sea, sí. non te podes Salvo enseñar. Que vayas andando, con claro, el coche non lo verías. Claro, sí, os negocios son para enseñar. Exacto. O sea, entonces, eres tan preocupados por ese tema porque lles comentan os que están facendo as obras que van bastantes árbores. Ajá. Eu, de verdad, ahora mismo xa... Foi antes do verán, cando fomos bastante antes, antes de empezaren as obras xa do centro cívico, cando fomos a ver o proxecto, ahora mismo, pois non me acordo de cantos árbores iban, pero eles incluso dicen que van cada poucos metros. Bueno, que despois vai a algún aparcamento, pero que son escasos e que van moitas árbores nas beiras rúas. Si é verdad que van árbores de gran porte nas beiras rúas, eu creo que eso que habría que replantearse, porque estamos vendo, como tanto en Moinho do Vento como na Rúa Navegantes, as árbores que puxeron son de gran porte, claro. Levantaron as beiras rúas, co que ali te podes matar, e despois a visión non deixan entrar a luz, nin o sol nos primeiros pisos. O sea, que xa non digamos no negocio. E entenderíais, digamos, esa colocación de árboles na Calle Alegre como unha modificación del proxecto inicial ou já estaban, digamos, previstos inicialmente en ese proxecto, non? Que información tenéis? Pois non temos ninguna información. Ajá. A verdad é que a única información que temos foi aquel plano que nos mandou unha persona do concello, que nos mandaron a través dun funcionario, e é a única información que temos. Bueno, yo pouco que puidemos darnos conta de cando vemos o proxecto, que son dous tomos enormes, que hai que simplificálos nun plano ou dous para facelos entendibles para a xente que non ten unha formación específica en ese terreno. Entón, os comerciantes o que dicen é que non teñen información, que se lles debía de vir a dar unha información. Eu penso que a xente, canto máis informada está, mellor. O sea, tú por darte información a xente... Sí, sí. Se pode preparar de outra maneira, ademais, claro. Nos próximos días, ¿no? Cada negocio pode, claro. Digamos, hacer su propia ruta, su propia idea de a lo que se va a tener que enfrentar. No, ademais, claro. Pódese consensuar. También. Claro, pódese consensuar algunhas actuacións que sexan modificables, porque claro que algunhas serán modificables. E xa sabes que nunca vas a contentar a todo o mundo, claro. Eso é verdad. Pero bueno, si tú chegas a un consenso ca maioría, pois tampouco podes contentar a todo o mundo, porque haberá xente pois que teña unha concepción das cousas moi específica. Sí, sí. Pero bueno, que sí, pero bueno, favorecerás un pouco o interés general de, claro, de los no, afectados. E ademais, bueno, pois isto é o que temos pensado facer, as árbores van a ir, vamos a poñelas de porte pequeno, como camelias ou... non sei, moeiros ou que sexa, pero árbores que non che, bueno, polo menos que non sean dentro, o sea, enfrente dos escaparates. Sí, que se pongan en un sitio, digamos, que quede bien, pero que tampouco perjudique, claro, a los que llevan ahí años ya trabajando. Claro. No, e que ademais si acabamos co pouco comercio que temos de pequeno comercio, entonces estamos dando cada vez máis pulo a que solo existan as grandes superficies. Porque, claro, acceder hoxe a Canido é moi difícil. Por exemplo, os dous supermercados, incluso que hai en Canido, que están na Rúa Alegre, como Gadis e Froi, están tamén bastante disminuídos de clientela. Sí.
porque si non hai modo de acceder... De acceder, efectivamente. La gente busca alternativas y... Claro, a xente busca alternativas, non se vai complicar a vida claro. Para andar recorrendo o barrio e non poder deixar o coche. Sin cambio, si en Pérez Parellé se houvesen habilitado algúns aparcadoiros máis, e non alá en un moinho de vento onde non hai tendas, porque pois seguramente eses comercios houberan tido... non houberan perdido, ningún comercio houbera perdido tanta clientela. E o cliente, según dicen os entendidos, pois fixalo costa moito, pero perdelo desde que se vai, e se a fai a mercar noutro sitio, pois xa é bastante complicado. Pois sí que é importante lo que acabamos de escuchar esta tarde, esas reivindicaciones de vecinos, comerciantes e hosteleros del barrio de Canido. Veremos en los próximos días se hai unha reacción por parte de los responsables de las obras, tanto del Concello como de la propia empresa, pero bueno, ya de momento agradecemos a Elia Rico, la presidenta de la Asociación de Vecinos de este barrio, que haya estado aquí con nosotros para poner todavía más claras las cosas. Gracias, Elia. Gracias a vos por estar interesados en el barrio. Estamos en esa labor cada día y a ustedes también, gracias por su atención. Ya saben que este y otros programas los pueden volver a ver en nuestro canal de televisión a la carta, en YouTube. También nos pueden seguir por el Facebook e incluso en directo por la web tvferrol.es. Gracias por estar ahí, hasta luego.